Comparezo para dar conta da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde, na que analizamos a situación actual que está vivindo Galicia como consecuencia da pandemia da COVID e como consecuencia da chamada quinta onda da pandemia, aínda que Galicia conseguiu sortear a cuarta onda. É certo que estamos a falar dunha onda distinta, centrada maioritariamente nas persoas menores de 40 anos, incluso con máis intensidade nas persoas menores de 30 anos que aínda están sen vacinar por ausencia de vacinas. E, polo tanto, a presión hospitalaria está lonxe dos niveis que se quedaron en xaneiro, do mesmo xeito que, afortunadamente, a taxa de mortalidade tamén está sendo menor que en meses anteriores. Pero tamén é certo que estamos nunha situación onde os datos son realmente preocupantes. 12.889 casos activos, raiando xa os 13.000 casos, 21 atópanse en UCI, son os mesmos que a xornada anterior, un 91% menos que no pico máximo da onda, son 153 xa as persoas hospitalizadas nas últimas 24 horas, 25 novos ingresos, e o resto, 12.715, atópanse con seguimento e vigilancia no ámbito domiciliario. 2.443 galegos ou galegas perderon a vida dende que se iniciou a pandemia. Nas últimas horas non houve que registrar ningún falecemento novo. A nivel comparativo, é dicir, como estamos en Galicia en relación coa media de España, na tasa de incidencia 7 días estamos en 300 casos, xa próximos á media de España, que está en 327. A 14 días a incidencia está en Galicia en 466 casos fronte a 622 na media do conxunto de España. Nas UCIs e nas hospitalizacións estamos claramente mellor que a media de España. Na UCI ocupamos o 2,8% das camas, 5 veces menos que na media de España, que están no 12,2%, e en canto a hospitalización ocupamos o 2% das camas fronte ao doble en España, o 5,73%. En canto a positividade, é dicir, cada vez que facemos unha PCR, un test de antíxenos, a positividade que nos dá esos cribados, somos a terceira comunidade autónoma con menor taxa de positividade, estamos no 9,4% fronte ao 15% da media estatal. Sen dúbida, a situación epidemiolóxica, cos datos que acabo de referir, con independencia da comparación coa media estatal, ten empeorado. E ten empeorado dunha forma notable e intensa nas últimas semanas, con varias xornadas consecutivas de máis de 1.000 contaxiados en 24 horas. Unha evolución que ven provocada, sin dúbida, pola profunda interacción social, especialmente nos grupos non vacinados. Os grupos máis afectados son os de 12 a 19 anos e os de 19 a 29 anos. Nesas franxas de idade, a incidencia acumulada supera os 1.000 casos por 100.000 habitantes. Por que non podemos baixar a garda con independencia de que o foco este nas persoas mozas? Non podemos baixar a garda por varios motivos. O primeiro, porque tamén as persoas mozas lamentablemente sufren consecuencias dramáticas. Hai moitas persoas de menos de 40 anos ingresadas e hai persoas de menos de 40 anos nas unidades de cuidados intensivos. Concretamente, 8 persoas atópase nas unidades de cuidados intensivos neste momento, das 21 que temos en totalidade. En segundo lugar, porque poden estender esos contagios os grupos de persoas xa vacinadas. A vacina non ten unha cobertura de inmunidade do 100%, está no entorno de 80%, 85%, 90% nos mellores dos casos. E son xa tamén varias as persoas vacinadas que se atopan hospitalizadas en as UCIs. E mesmo se registrou algún falecemento de persoas que se contaxiaron tras ter sido vacinadas con pauta completa. Do 11 ao 17 de xullo se duplicou o número de persoas nas unidades de cuidados intensivos, pasando de 20 ingresados a 21. E dende o 11 ou 17 de xullo, a mesma data, triplicamos o número de persoas hospitalizadas en planta, pasando de 52 hospitalizados a 153.
Pois ben, estas son as razóns polas que estamos preocupados e polas que vamos a adoptar unha serie de medidas. Según os cálculos do Comité Clínico, de manterse as tasas que temos na actualidade durante os próximos 15 días, superaríamos os 400 pacientes hospitalizados e os 100 nas unidades de cuidados intensivos. No caso de manterse dúas semanas máis, é dicir, dentro de tres semanas, que sería a segunda semana de agosto, poderíamos chegar a un pico de 1.000 pacientes hospitalizados e 200 pacientes nas unidades de cuidados intensivos. Este é un pico inferior, o pico da onda máis expansiva, pero, dende logo, non é menor esta previsión que fai o Comité Clínico de acordo coas súas fórmulas e coa súa cadencia que obtén de resultados e de estudos comparativos. Ademais, o último motivo, o cuarto motivo, no que se basea a nosa preocupación, é o incremento da taxa de positividade, que Galicia está no doble de positividade que tivemos durante moitos meses, onde non superábamos o 5 e agora estamos aproximándonos o 10. Esta mesma semana imos rematar a primeira dose dos grupos entre 30 e 39 anos. A seguinte semana, do 26 de xullo a 1 de agosto, imos rematar a inmunización dos maiores de 40 e, ao mesmo tempo, comenzaremos a vacinar os menores de 29 anos. Próxima semana, do 26 de xullo a 1 de agosto. En total, esta semana, na que estamos a administrar 130.000 vacinas, lonxe das 240.000 que chegamos a administrar en semanas anteriores. O que está ocurrindo, polo tanto, é que temos menos vacinas no mes de xullo que no mes de agosto. Perdón, temos menos vacinas no mes de xullo que no mes de xuño e a previsión é que no mes de agosto teñamos un número de vacinas similar ao mes de xullo. Por tanto, como non temos vacinas, tivemos que frenar o número de vacinas dispensadas e esa é a nosa principal preocupación. Temos un problema de abastecemento de vacinas importante. Tivemos que disminuir o ritmo de vacinas no mes de xullo sobre o mes de xuño. E necesitamos máis vacinas para poder vacinar a toda a población e poder protexela. Mentras non teñamos vacinas suficientes, tendo que adoptar medidas. Comenzando, en primer lugar, por elevar de nivel aqueles concellos que se atopan en peor situación, que con niveles de incidencia moi alta, algúns deles superiores a 1.000 contagios por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Pois ben, hai 7 concellos que se atopan en nivel máximo, que son O Barco, Cambados, A Pobra, Boiro, Sanxenxo, Meaño e O Grove. Estos son 7 concellos onde viven 80.000 galegos e supón o 3,3% da poboación e o nivel máximo de restriccións. Hai outros 29 concellos que se atopan en nivel alto. Na provincia da Coruña, 8. Melide, Porto do Son, Carballo, Fisterra, Oleiros, Vimianzo, Arzúa e Ribeira. Na provincia de Lugo, 5. Burela, Viveiro, Cervo, Foz e Ribadeo. Na provincia de Ourense, 4. Avión, Barbadás e Carballiño, ademais da cidade de Ourense. E en Pontevedra estarán 12. A cidade de Pontevedra, a cidade de Vigo, a Illa de Arousa, Vila García, Vila Nova, Marín, Pollo, Bayona, Gondomar, Nigrán, O Rosal e Tomiño. Neste caso, os concellos que se atopan en nivel alto supoñen unhos 849.000 habitantes, é dicir, o 31,4% da poboación. O resto de concellos atópanse en nivel medio ou en nivel baixo. En nivel medio ou baixo serían 277 concellos, aproximadamente 1.765.000 galegos, é dicir, o 65,3% da poboación. Por tanto, estamos aproximadamente no 35% de población en nivel máximo de restricción ou en nivel alto e o 65% aproximadamente en nivel medio ou en nivel medio-baixo.
Este é o panorama despois de aplicar os protocolos xa modificados e actualizados co impacto da menor hospitalización que temos nesta onda. E, por tanto, este é o mapa que vive Galicia neste momento. Así as cousas neste contexto de restriccións obxectivo conforme ao protocolo e tamén con este obxectivo de non castigar de forma desproporcionada a determinados sectores económicos, o Comité Clínico ten decidido establecer un control de acceso que garanta unha restauración e hostalería seguras. Deste xeito, exixirase para acceder ao interior dos locais da hostelería nos concellos en nivel máximo e alto algún de estos tres documentos sanitarios. Ou ben acreditar certificado de vacinación completa, ou ben unha proba negativa nas últimas 72 horas, ou ben acreditar ter pasado a infección. Os menores de 12 anos quedarán exentos de acreditar calquer tipo de estos documentos e con este requerimento o que buscamos é a máxima seguridade o tempo de evitar o peche de bares, restaurantes e cafeterías, aínda que o Concello este no nivel máximo de restriccións ou no nivel alto. Agora non imos pechar ningún, o que imos é pedir documentos acreditativos para asegurar que nos interiores de esos locales hai seguridade para as persoas que acuden a esos restaurantes, a esos bares, a esas cafeterías e tamén para o propio persoal dos restaurantes, bares e cafeterías. Como quedan os aforos con este novo modelo? No nivel máximo, o aforo será do 30% en interior e o 50% en exterior e haberá que acreditar a vacina ou o PCR ou o test de antíxenos ou ter pasada a enfermedade para acceder ao interior de esos locales que estén en concellos de nivel máximo. No nivel alto, igualmente pediremos un documento sanitario e o aforo quedará o 50% no interior e o 50% no exterior para persoas non vacinadas. Por tanto, exiximos no interior dos niveles máximos e no nivel alto, no interior dos establecementos, exiximos ou ben vacina, acreditación de vacina pauta completa, ou ben PCR nas últimas 72 horas, ou test de antíxenos, ou ben acreditar ter pasada a enfermedade para ocupar o interior dos locales. Non así as terrazas, onde non será imprescindible acreditar un documento sanitario como os que acabo de referir. Non será necesario ningún documento sanitario, polo menos de momento, en nivel medio, onde o aforo será do 50% en interior e o 50% en exterior, e tampouco no nivel medio-baixo, no que aforo será o 50% en interior e o 100% en terrazas. En canto ao ocio nocturno, como xa estaba previsto, permanecen pechados nos niveis máximo e nos niveis altos, podendo ocupar o 50% de aforo no interior, nos niveles medios e medio-baixo, e quedando o 75% en terraza no nivel medio e o 100% no nivel baixo. Sempre acreditando proba negativa nas últimas 72 horas ou estar vacinado. Ademais, como xa coñecen, os locais será obrigatoria a instalación dun medidor de CO2, deberán de manter o requisito de contar cun rexistro de clientes e seguirá sendo obligatorio o uso de máscaras e a distancia de seguridade. Queremos evitar, por tanto, as reunións multitudinarias sen garantías que están tras un gran número de contagios. Non podemos seguir vendo as imágenes dos botellóns, evidentemente, e de dúcias de persoas xuntas en control. A cuarta decisión se refire a reunións de non convivintes. Estarán prohibidas entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en concellos de nivel máximo e entre as 3 da madrugada e as 6 da mañá para os niveis medio e medio baixo.